non somos os escrachados de Fene, porque somos da escudería Scratch Fene, entón somos os escrachados. Somos dun pobo de metal e hai que traer metal aquí a zona. Vimos de roqueiros, temos aos Heredeiros da Cruz, temos a AC/DC, Freddie Mercury, estamos todas as estrelas aquí. Para nós super guai, porque coñecemos ao personal e nos gusta meternos con todos os que estean a mirar. Entón, eso é o que nos gusta, o de subir a cantar xa nos importa menos. Vamos a sacar un temazo, vamos a cantar Highway to Hell, pero coa versión exixindo un circuito para a zona que é o que facemos todos os anos, dende aí 10 anos. Nos disfrutamos lo máximo, é a festa dende pequenos que disfrutamos no concello e que queremos que continúe para sempre.